Ola, boas tardes a todos. Chámome José, son o capitán do buque galego Lodairo. Neste momento atopámonos en alta mar, a unhas 3 semanas do Porto de Vigo, pescando en aguas internacionais, igual que outros moitos buques galegos. Somos 34 homes, casi todos da terra. E que dicirvos? Pois que evidentemente nos preocupa moito o coronavirus, moito. E sobre todo polas nosas familias, as que estamos lonxe, e por suposto que elas lles gustaría que estuvéssemos ali. Neste momento de caos que se vive, no que non se sabe o que vai pasar nos próximos días, nas próximas semanas, desde a miña humilde posición, da miña humilde pensamento, penso que o mellor que podemos facer nós desde aquí é intentar manter a calma e máis que nunca intentar encher o barco de peixe para que non falte nos supermercados. Dicir que quero agradecer sobre todo aos meus compañeiros, a miña tripulación, profesionales que son. Eu reunime con eles, reunime todos os días, estamos todos os días xuntos, evidentemente, pero transmitinlle cal é a miña posición, sentíme apoiado por todos eles. Entón non podo máis que darlles as gracias. E a nosa responsabilidade, penso, que é, máis que nunca, como vos dixen, encher o barco para que o suministro de peixe non falte nos meses vindeiros. Pouco máis teño que dicir. Solo pedirlle a xente, por favor, de verdad, que vos lo pedimos. Nós estamos confinados a maior parte do ano, a maior parte da nosa vida, e pódese sobrevivir, evidentemente. Estamos porque queremos, nadie nos obriga, eso sí que é certo. Pero agora sí que lle pediría a todo o mundo que, por favor, que todos sexamos un pouquiño mariñeiros e quedádemos na casa. Nada máis, dende aquí mandarlle un saúdo moi grande ás nosas familias, a dos meus compañeiros, a miña, por suposto. Moitos saúdos para todos os profesionais que están traballando, especialmente os sanitarios, os transportistas, a xente dos supermercados e outros que me quedan no tinteiro. E nada, toda a nosa forza para vos e dicirvos que saldremos adiante. Un saúdo. Ata logo.